Despois dos gastos de Nadal, os clientes terán un respiro nas súas compras coas rebaixas de xaneiro, unha época na que os descontos permiten tamén aos comercios manter as vendas. Os comerciantes mostranse optimistas ante esta nova campaña de descontos. Sí que é verdade que é moi importante para nós as rebaixas de enero, porque son rebaixas moito máis alargadas no tempo, máis que en verano, entón esperamos que nos funcionen moi ben. A liberación das rebaixas de 2012 permite que algúns comercios comecen cos descontos antes do Día de Reis. De feito, hai moitos establecementos comerciais que adiantaron xa o tema das rebaixas a esta época, porque, bueno, a legislación é un pouco máis permisiva nese sentido, e hai moitos establecementos que xa teñen rebaixas nesta época de Nadal, cando a verdade é que nunca foi cando se debeu facer. A regulación tamén debería ser moito máis precisa neste intre para que todos estes temas estuveran moito máis regulados. A costa de xaneiro é o que leva moitos establecementos a adiantar as rebaixas. Sí, claro, pero o problema que temos é que nos necesitamos liquidez, e se non hai ventas non hai liquidez, e hai que pagar as facturas, tema de impostos, este mes tamén ven seguros, os seguros, impostos nacionales, o IVA, e todo eso hai que pagalo, entón, por eso sí necesitamos liquidez, e a única maneira que os estabelecementos comerciais poden conseguila. Dende Zona Aberta xa traballan para lanzar unha campaña coa que atraer e concienciar os clientes. Sí, queremos facer unha campaña así despois de Nadal, máis despois das rebaixas, unha cousa máis, digamos, unha campaña máis a nivel anual, para que a xente se conciencie deste tema de que nós somos tamén imprescindibles na vida da cidade. Entón esperamos ahora despois das rebaixas a lanzar unha campaña para máis de concienciación. Tras os gastos de Nadal, son moitos os que xa agardan as rebaixas de xaneiro para poder mercar aquelo que quedou na lista dos agasallos. A baixada dos prezos tamén favorece a que os clientes opten polo pequeno comercio sen necesidade de acudir ás ventas online.